Que tal, como están? Benvidos esta mañá. O alcalde e o director do Instituto Galego de Vivenda e Solo asinaron un acordo polo que se cede gratuitamente ao Concello tres parcelas para uso social. Ademais, Agustín Hernández anunciou que se vai pedir a declaración de área de rehabilitación integral para a zona de Vite, o que permitirá mellorar a accesibilidade no barrio. O alcalde Agustín Hernández asinou un acordo esta mañá co director do Instituto Galego de Vivenda e Solo, Heriberto García, para a cesión ao Concello de tres parcelas para uso social e docente ubicadas na zona das Cancelas Mallou. Son en total 5.000 metros cadrados. Na xuntanza tamén se falou das actuacións pendentes no ARI, as áreas de rehabilitación integral xa declaradas, é dicir, o casco histórico, Ponte Pedriña e Vista Alegre, que se executarán no marco do Plan de Vivenda 2013-2016, asinado pola Xunta e o Ministerio de Fomento. Agustín Hernández tamén anunciou a intención de incluir o barrio de Vite no ARI. Temos previsto precisamente tanto en Ponte Pedriña como en Vite e, por suposto, en Vista Alegre, concentrar as actuacións nas áreas de rehabilitación na accesibilidade e, polo tanto, na implantación de ascensores neses barrios do noso concello. As previsións que temos é que poidamos rematar o que son os traballos de declaración desa nova área de rehabilitación ao longo do que resta deste ano e que poidamos incluir, polo tanto, esas actuacións de accesibilidade, é dicir, de ascensores, a partir do ano 15. O alcalde cifrou en 400 as actuacións pendentes de executar dun total de 1.396. En canto a Vite, o director do IGUS agarda que a aprobación do ARI por parte da Xunta sexa inmediata unha vez o Concello faga a petición, así que entraría no Plan de Vivenda 2013-2016. Por certo, que o Consorcio de Santiago vén de anunciar a posta en marcha da segunda fase do programa Pedra que Pisas. Trátase dun proxecto que pon en valor, conserva e repara os máis de 60.000 metros cadrados de lousados que conforman o casco histórico. Precisamente esta semana o PSOE criticaba a conservación da zona vella. A Pedra que Pisas é un programa impulsado polo Consorcio de Santiago. O proxecto encárgase da conservación e reparación das aproximadamente 200.000 lousas de granito que hai na cidade histórica compostelá. Diferentes equipos de traballo integrados por canteiros especializados na conservación de pavimentos históricos arranxan e manteñen ao longo do ano as rúas e prazas do casco histórico. A Pedra que Pisas contou este ano cun orzamento de máis de 79.000 euros. En o primeiro trimestre de 2014 actuouse en 20 espazos, cun total de 126 intervencións. O Consorcio de Santiago vende adxudicar a segunda fase deste servizo. Os traballos comezarán o vindeiro luns. Cambiamos de asunto. En materia xudicial, hoxe coñecíamos que o maquinista do Albia, que descarrilaba en xullo do ano pasado en Angrois, volve ser o único imputado pola tragedia ferroviaria. A Audiencia Provincial da Coruña ven de estimar os recursos presentados pola Fiscalía e a Abogacía do Estado contra as imputacións de 12 excargos de Adif. Ningún deles chegou a prestar declaración ante o primeiro instrutor da causa, o magistrado Luis Aláez. Segundo os autos da Audiencia, o feito de que a infraestructura non contase co sistema ERTMS, que supervisa de maneira constante a velocidade do tren, non supón unha infracción dun deber legal. Dende Adif valoran positivamente que a xustiza lle dé a razón en que todo estaba en regra na liña Ourense-Santiago, na que se produciu o sinistro que deixou 79 falecidos e 150 feridos. Seguimos, os amantes dos animais están de enhoraboa porque na fin de semana que ven o recinto feiral de Amio acolle unha exposición canina. Na cita poderánse ver máis de 1.500 cans de arredor de 150 razas diferentes. A vindeira fin de semana, o recinto feiral de Amio acollerá por segundo ano consecutivo a edición 71 da Exposición Nacional Canina e 30 da Exposición Internacional. Todo unha oportunidade para que os amantes do que din é o mellor amigo do home poidan desfrutar dunha ampla variedade de razas. Están inscritos arredor de 1.500 cans que participarán nas exhibicións do sábado e o domingo e, ademais, con algunha novidade. A xornada do sábado temos este ano unha cousa novedosa que é que vamos a ter unha monográfica dunha raza específica que é o bulldog francés. Entón, había máis de 120 cans a solo desa raza para competir
nesa prova, non? A importancia que ten esa prova é que o can que gane aí, vai, o sea, o can e a cadela que gane aí, van a ser campeóns de España desa raza. Para a concelleira de Turismo, Reyes Leis, este evento encadrase na liña do goberno local que pretende dinamizar a actividade no recinto feiral de Amio. Para asistir á exposición canina, a organización repartirá 3.000 invitacións nos colexios da cidade. Para o público en xeral, o prezo da entrada é de 3 euros e 1 euro pros nenos. En clave cultural, saiban que o Museo das Peregrinacións acolleu a presentación do libro San Francisco de Asís, siglo XIII, de Emilia Pardo Bazán. Trátase dun estudo publicado en 1882 e que non contaba con ningunha edición actual. Con motivo da conmemoración dos 800 anos da peregrinación de San Francisco a Compostela, reeditouse o estudo biográfico San Francisco de Asís, siglo XIII, de Emilia Pardo Bazán. O libro, publicado originalmente en 1882, non dispoñía de ningunha edición recente. A presentación do volume contou ca participación de diferentes persoas, entre as que se atopaba o alcalde de Santiago. Agustín Hernández salientou a importancia deste estudo porque traza, dende o punto de vista dunha escritora galega, a traxectoria e a pegada dunha das institucións máis emblemáticas da cidade. San Francisco de Asís, siglo XIII, sae o mercado coeditado polo Consorcio de Santiago e Alvarellos Editora. Esta semana estáse a celebrar o Festival de Curtas Curtocircuito, que rematará o sábado. Un dos principais atractivos desta edición é a retrospectiva que se dedica ao director canadense Mike Hulbum. A súa obra está caracterizada pola crise do SIDA dos anos 80. A retrospectiva que Curtocircuito lle dedica nesta edición a Mike Hulbum é toda unha novidade porque é a primeira vez que se fai en España. O director canadense, que é unha referencia do cinema experimental, comezou a filmar cando descubriu a súa condición de ser opositivo. Así, a súa obra está marcada pola crise do SIDA a finais dos 80, cando non era ben entendida a enfermidade. O autor móvese nun terreo intermedio entre o documental e a vangarda. E os asistentes coñecerán un cineasta profundamente marcado pola crise do SIDA de finais dos anos 80. Michael Hulbum é un dos realizadores que máis fixo pola comprensión das persoas coa condición de ser opositivos. Nos seus films retrata a amigos que, como a él, sufriron este estigma cando a cuestión de VIH estaba rodeada de prexuicios de exclusión moral social. É un cineasta que achegou tamén moitos avances en narrativos. O programa dedicado a Hulbum en Curtocircuito compónse de tres sesións. Nunha delas móstrase a súa longa metraxe Public Lighting cunha nova montaxe específica para o festival. Para a organización do evento é unha honra que o director canadense estea en Santiago. E unha das cousas que máis me fascina da obra de Mike é como el fixo da súa vida, da súa condición, o seu traballo, non? Como el levou todas as súas circunstancias a cada unha das súas obras e ao longo dos anos como o tono de cada unha desas obras foi evolucionando, segundo el, foi evolucionando ca súa conciencia de sí, a conciencia da enfermidade non únicamente na súa cidade, senón no mundo enteiro. Hulbum, pola súa parte, tamén se mostrou encantado de estar na cidade e poida que tamén se leve algunha inspiración da nosa terra. No mesmo sentido no que no cinema cada autor non fala o mesmo idioma, como se todos tiveran nacido na mesma casa, é dicir, que cada autor, cada cineasta, ten unha linguaxe propia. Cada persoa, e coido que cada artista, ven dun lugar específico, particular, unhas que lle xeran unha serie de sensibilidades e de gustos específicos nesa persoa. Ademais das proxeccións, o director canadense tamén impartirá unha clase magistral que ofrecerá no CEGAC o venres. E imos con outro festival porque volve a Mal, a Semana de Cine Árabe de Santiago. O certame organizado pola Fundación Araguanei terá lugar do 13 ao 18 deste mes no Auditorio Abanca. A pesares dos tempos que corren, a Mal segue a manterse no tempo. A cita ca creación cinematográfica árabe mudou do concepto de festival co que nacera ata o formato Semana de Exhibición co que se presenta neste 2014. Pero máis importante do certame é que nestes 11 anos de vida non perdeu a súa esencia. Eu creo que a esencia do festival, que era trasladar esas películas, trasladar esa linguaxe dos realizadores árabes ata Santiago de Compostela,
que crece, se establece no festival, son máis de 10 anos exhibindo este tipo de filmes. Eu creo que, bueno, pese a que con maior pompa ou menor pompa, o importante sempre é a esencia. Organizado pola Fundación Araguanei, Amal conta ca colaboración da Xunta de Galicia. O responsable da Agadic salientou a importancia desta cita cinematográfica como un elemento relevante dentro do panorama dos certames audiovisuais galegos. Esta axuda económica supón un recoñecemento importante e merecido á Semana de Cine Euroárabe, como elemento relevante dentro do panorama de festivais audiovisuais galegos, considerando así o seu interese xeral, a súa singularidade e a trascendencia artística e cultural da súa carteleira. Galeb Haber Ibrahim aproveitou a presentación do certame para anunciar que despois de 30 anos deixa a presidencia da Fundación Araguanei. Decirvos de que los 30 años venideros tendrán una dirección nueva, impulso nuevo, savia nueva, y desde este año, noviembre, pues procederé a relevo de mi presidencia a otra presidencia con mejor capacidad de hacer las cosas y conexión con la sociedad gallega y, por lo tanto, que sirva esta como un hasta luego. Amal, a Semana de Cine Árabe de Santiago de Compostela, desenvolverase do 13 ao 18 de outubro no Auditorio Abanca. Haberá tempo para películas, documentais, programación infantil e un concurso de curtametraxes. Seguimos en clave cultural porque aí teñen outras propostas que, como sempre, lles traemos na nosa axenda. Momento agora para falar do tempo. As predicións meteorolóxicas achéganolas Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá Galicia quedará nunha área atmosférica caracterizada polos ventos de compoñente oeste que achegarán moita humidade. Predominarán os ceos moi anubrados con chuvias febles intermitentes. As temperaturas descenderán de xeito máis acusado ás mínimas e o vento soprará frouxo de compoñente oeste. As baixas presións do Atlántico tenderán a moverse cara ao norte o venres, pero manterase o aire frío das capas medias e altas da atmósfera. Así, os ceos manteránse parcialmente anubrados, aínda que poderán abrirse grandes claros nas horas centrais do día. As temperaturas mínimas descenderán, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos do suroeste. Na xornada do sábado, as baixas presións do norte debilitaránse, polo que Galicia quedará nunha zona intermedia de ventos moi frouxos. Predominarán os intervalos de ceos anubrados e as temperaturas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable en xeral. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias débiles durante toda a xornada que remitirán cara a noite. As temperaturas oscilarán entre os 11 graus de mínima e os 18 de máxima e os ventos soprarán de dirección variable. O venres agárdanse ceos anubrados pola mañá
e nubes e claros pola tarde. Xa pola noite aparecerán algúns chubascos. As temperaturas non sufrirán cambios e os ventos soprarán de dirección variable. No sábado continuarán os ceos anubrados con chubascos, mentres que as temperaturas irán en lixeiro ascenso. Os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Rematamos por hoxe o noso espazo de novas. Voltamos a continuación no Preguntoiro para conversar hoxe co voceiro do PSOE en Santiago, con Paco Reyes. Graciñas por atendernos. Voltamos de contado.